hoxe, primeiro día de campaña da Zamburiña en Ferrol, e a imaxe era esta, os barcos devolvendo os exemplares ao mar. Por qué? Porque non dan o talle. Ali en Ferrol teñen un mínimo de 45 milímetros e o 95% das capturas non chegan a eles. Mira, por baixalo a números, a terra que o entendamos ben, de 70 kilos que collen, só 7 dan a talla. O demais, de volta a auga. Gustavo Chacartegui, patrón mayor da Confraría de Ferrol. Estamos indo por Zamburiña. Vamos, el primer día de la campaña 2026. Los muestreos no fueron los mejores. La talla que tenemos establecida aquí en la ría, que es 45, cría hay muchísima. El año pasado nos fuimos dejando mucha de 43, 44. Y este año no aparece toda la que dejamos. ¿Cantos barcos están indo pola Zamburiña? Pues de Ferrol salieron 3 a probar y estoy viendo otro que creo que es de la Cofradía de Mugardos. Ahora hablaremos con ellos a ver cómo les va lo que llevan de mañana y sabremos. Nos pasa como cando cerramos o ano pasado. Temos moitísima de 43, 44, pero de 45... Casi no límite, non? Sí, de 45. Estas son as que si valeron, non? Sí, o fixemos cun calibre, es que no... Hai que devolvelas. Sí. A maioría do que colledes... O 95%. De momento levaremos 7 kilos ou por aí. Pero bueno, non promete moito a campaña. A mellor levamos tirados 70 kilos, ao mellor. Bueno, ahora chega un momento que non medra. Pois ao mellor o que hai que propoñer é baixar a talla ao mellor un par de milímetros. Veñen todas igual. Todas aí pegadas unhas a outras. Todas as conchas que colles traen moita cría. Pero non sabemos que pasa que non medra. Apañamos o que nos vale e o que non, pa o mar outra vez. Sempre son dous, en cada barco sempre son... No, depende, a ver, o bueno es que traballamos con un solo, pero con dous fai mellor a maniobra o barco. Aí vemos como todo o que arrastrou, iso foi o que colleu, e de todo iso que traen, a proporción de Zamburiña vai ser moi pouca, polo menos que se poida utilizar, porque, como din, o tamaño é moi pequeno. Os endeños e despois empeza a pesca que deixamos no balde. Bueno, pues esta sí que parece que vai superar o talle dos 45 milímetros. Unha máis pro caldeiro. Bueno, temos unha máis. Está de puta madre, Está ben. Bueno, unha máis pro caldeiro. Onde está o caldeiro? Ímolo botar o caldeiro. Unha máis, unha máis. Levaremos 12, 14 kilos. O total para os dous, ou das dúas persoas, falaríamos de 20. Poderíamos coller 20. E ni sequera chegamos a eses 20. Non fixemos o cupo. O cupo está en 10 kilos por persoa, non? Sí, señor. Cando se empezou a traballar a Zamburiña, tiñamos 50 por tripulante. Que vos los dous hoxe poderíades coller 100 kilos, e se collían. Hoxe imos levar 14, 12, 14 kilos. Sí.